alto cargo ou a un diputado ou diputada desta Cámara imputado ou imputada por falsedade mercantil e estafa? Habería que pedir algunha responsabilidade política? Pois tome nota. Señorías, dende o Grupo Parlamentario Popular, remato, Presidenta, non imos mudar de opinión. E como dixo o Presidente, prudencia, nós non imos prexulgar, como se acaba de facer aquí, prudencia e non pronunciarnos antes de que o fagan as instancias xudiciais, a Fiscalía xo acaba de facer, e firmeza para actuar en consecuencia unha vez que se teñan tomado esas decisións. O que si quixera dixer claro, só unha cousa para rematar, señora Presidenta, é no meu nome e no nome do Grupo Parlamentario e do partido no que milito. E é que todas e todas nós temos un compromiso claro en contra de calquer tipo de violencia contra a muller. E todas e todos os militantes do Partido Popular temos un compromiso claro coa defensa da igualdade e coa erradicación de calquer conduta que fose violenta contra unha muller. Moitas grazas. Grupo autor da proposición non de lei, ten a palabra a señora Paz Franco. Grazas, señora Presidenta. Señora Prado, acaba vostede de demostrar que, ademais de ser unha sofista, é unha cínica tamén en termos de corrente filosófica. Perdón. Porque a mesma persoa que ven aquí a sacarnos o señor este de Canarias, que foi ministro de Xustiza e que ven aquí a recriminarnos que traigamos este asunto ao Parlamento, é a que pediu a dimisión dun señor por falar do chochito de oro da vicepresidenta e fixo unha roda de prensa porque sei que atentaba contra a honorabilidade da vicepresidenta. E que pasa? Que a honorabilidade do resto das mulleres non teñe ninguna importancia. Esta señora Ourensa non ten ninguna honorabilidade pola que teña que velar este Parlamento, señora Paula Prado. Polo demais, agradézolle a clase de dereito penal procesal que nos deu a señora Prado, pero teño que dicirlle, señora catedrática, que suspendeu vostede, porque se esqueceu que en materia de violencia de xénero invírtese a carga de proba precisamente desde a aprobación da lei de violencia de xénero. E mire, a respecto do da Fiscalía, aquí hai 14 deputados e deputadas que somos de Ourense. O resto tamén saben moito de Ourense. Eu, ademais, tiven a honra de ser deputada provincial durante 6 anos e ser a portavoz do meu grupo en materia de persoal. En Ourense, todos sabemos que durante máis de 20 anos estivemos denunciando ante a Fiscalía o señor Baltar por utilizar a Deputación para enchufar, e a Fiscalía, hasta que non lle conveu ao Partido Popular cargarse ao señor Baltar, non fixo nada. Polo tanto, a min a credibilidade da Fiscalía instrumentalizada polo Partido Popular e a deste fiscal en concreto que ten moita relación co hipódromo de Vilamarín da Deputación Provincial de Ourense, igual o fiscal tamén ten que dar algunha explicación nalgún momento. Tampouco me supón ningún problema, porque eu desde o principio dixen que non estou aquí para facer un xuizo penal, senón un xuizo político. E o meu xuizo político sigue sendo o mesmo. O señor Baltar é un señor corrupto que non merece estar ao frente dunha institución. E o señor Baltar, ahora que está tan de moda Kant, non sei se coñecen vostedes a ética sexual de Kant, tampouco desde ese punto de vista, polo atentado á dignidade das persoas e das mulleres que supón a súa actitude cara a esta muller, tampouco merece estar nin un segundo máis na vida pública, señoras e señores do Partido Popular. E lembre, señora Prado, e o resto dos militantes, diputados e diputadas do Partido Popular e o presidente da Xunta de Galiza, que cando vostedes voten non están votando aquí unha sentenza de culpabilidade ou inocencia penal de señor Baltar. Están votando a favor de que un señor en uso do seu cargo público diga sí, pues después de echar a todos estos vamos a hacer una historia de servicios sociales y yo te voy a solucionar el problema. No te preocupes, no dudes de mí. Máis nada, moitas grazas.
Señora Paz, o calificativo co que vostede comenzou referíndose a señora Prado, prégolle que o retire. Ben, se pode falar, non lle vou a dar a palabra, señora Paz. Simplemente lle pido que, bueno, pois se non o retira, o retiro eu e chamo a orde. Moitas grazas. Se pode falar, o inicio do calificativo, se pode falar de gestión e do que queira. Xa dixen que non iba a tolerar calificativos e acusacións directas contra ningún deputado ou deputada desta Cámara. Señora Paz, queda retirado. Continuamos co punto das proposicións non de lei, coa proposición do Grupo